Sí, hola. Escoítase. Mira, voy comenzando porque, como os comento, hay cierta prisa. Yolanda Díaz ten unha circunstancia familiar que lle obriga a ausentarse absolutamente. Entón vamos a intentar apurarlo co acto. Bueno, boas noites a todas e todos. No nome do Ateneo Atlántico, moitas grazas pola vosa asistencia. Grazas tamén a Zona Franca por permitirnos a realización deste acto nas magníficas instalacións que nos acollen. Hoxe estamos aquí convocados por Albino Prada para presentarnos o seu último ensaio, a súa última obra editada pola Universidade de Vigo, cun título aceito de pregunta ben explícita: sociedade de mercado ou sociedade decente? E cun subtítulo, por si coubera algunha dúbida das intencións de Albino, que di: crítica da grande aducción neoliberal. Albino, natural de Obolo, doutor en Ciencias Económicas pola Universidade Compostelana, actualmente exerce, dende hai xa moitos anos, como profesor de Economía aplicada na Universidade de Vigo. Debo recoñecer a miña persoal admiración por este home, a quen lle sigo a súa trayectoria desde que foi quen, xunto co seu compañeiro Abel López, de ter, con 22 anos, recén rematados os estudos, ou non, a corase e os coñecementos necesarios para arriscarse a cuestionar aspectos da omnipresente naqueles anos obra de Xosé Manuel Beiras, O atraso económico de Galicia, con este libro, A outra economía galega. Esta obra, prologada por o universal pensador vigués Felipe Martínez Marzó, escribírona no ano 1977 e foi recoñecida co premio do ensaio da Fundación da Crítica de Galicia. Desde aquela, publicou máis dunha veintena de libros, así como innumerables informes e colaboracións. Dúas das últimas obras tivemos a honra de presentalas con grande éxito desde o Ateneo Atlántico: El despilfarro de las naciones e Crítica del hipercapitalismo digital, sempre da man do seu colega José Carlos Arias. Para non estenderme, remítovos a que os atopedes o seu amplio currículo nas redes e facer extensiva esta recomendación ao respecto do resto de participantes neste acto. D'Albino destacaría tamén o seu rol como divulgador, chegando, diría eu, a nivel de activista, sempre sen perder un ápice do seu científico rigor. Este labor hai que comprendelo como obrigada consecuencia da súa análise crítica ao respecto das consecuencias do dogma neoliberal e a necesidade de xerar a conciencia social imprescindible para combatilo. Albino suma coherencias e compromisos coa súa presenza e súa pertenza activa a Ecovás, un colectivo interuniversitario galego centrado na loita pola sostenibilidade económica, ambiental e social, e tamén na súa participación no Consello Científico da TAC España. Consecuentemente, como non podía ser de outro xeito, esta noite está moi ben arroupada, nada menos que, entre outros, por toda unha vicepresidenta do Goberno, ministra de Traballo e Economía Social, máxima representante do movimento o partido, parece ser que o partido ahora, Sumar, e cun amplio currículum nas súas costas. Deste currículum, permitido destacar o de ser filla de Suso, un bo amigo e unha extraordinaria persoa, cómplice de moitas vicisitudes, sobre todo no ámbito sindical, a quen aproveito, con o permiso de Yolanda, enviarlle unha forte aperta.
mas Yolanda non está aquí por estas importantes responsabilidades, sino por ser a prologuista do libro que hoxe nos reúne, e por esta circunstancia, e non outra, vai a conversar diante de todos nós con Albino sobre o contido do mesmo, mediando, eso sí, unha primeira intervención por parte de cada un deles. A referida conversa estará moderada, intervida e animada por Julio Pérez, periodista, xefe da sección de Economía do Faro de Vigo. Moitas gracias, Julio. Caso de ter tempo, pois hai que rematar ás 21 horas. Sabedes que aquí as normas son moi estrictas. Abriremos unha quenda de preguntas dentro do público se houvese tempo. Xa non estará Yolanda. Antes de que tomen a palabra, paso o micrófono a Jorge Luis Bueno, responsable desta edición en calidade de director do Servizo de Publicacións da Universidade de Vigo, servizo que aposta, como veremos agora, por abrir a ciencia ao mundo. Moitas grazas. Boas tardes. Correspóndeme a min como director do Servizo de Publicación darvos un pequeno contexto do libro de Albino Prada. Cando dende hai tempo no Servizo de Publicacións deseñamos a colección miscelánea como ao lugar onde dar a cubillo aos ensaios feitos tanto pola xente nova que daba comezo a súa andaina académica como pola xente máis asentada que podía aportar a súa experiencia dun xeito máis libre sen pagar, digamos, peaxes académicos de ningún tipo. Cando comezamos con isto, digo, non imaginábamos o éxito que ia ter a colección, tanto na súa vida en papel como despois no espazo aberto gratuito. A colección converteuse pois nun foro onde os novos investigadores debaten cos non tan novos, xerando unha conversa en movimento cara á construción dun futuro máis axeitado. Justamente as voces que máis adoitan ser silenciadas son as da xente que empeza, por nova e aparentemente inexperta, e as da xente maior por pensar equivocadamente que xa non lle queda nada por dicir. E no noso mundo, na nosa sociedade, vaya se teñen que decirnos uns e outros. Dos autores máis experimentados que temos na nosa nómina de escritores, Albino Prada foi dos primeiros en contactar con nós para desenvolver por escrito as moitas inquedanzas que aínda tiña que expresar no seu campo de especialización. Acollimos con entusiasmo tanto o primeiro volume, Riqueza Nacional y Bienestar Social, más desarrollo con menos crecimiento, de 2021, como o segundo, Trabajo y Capital no siglo XXI, Mutaciones, Consecuencias Alternativas no ano 22. Ambos volumes foron un éxito tanto en papel, con varias reimpresións, como na súa vida posterior en espazo aberto gratuito, onde xa levan superadas 1 milleiro de descargas. Boa proba de que son temas que preocupan a sociedade. Quen mellor que os expertos que temos na educación superior pública, e reitero, pública, para transferir á sociedade ese coñecemento que aínda atesoran. O volume que presentamos hoxe constitúe o remate desta sorte de triloxía iniciada no 2021 e nada mellor que pechar o tema cunha pregunta disyuntiva, sociedade de mercado ou sociedade decente, e unha resposta, crítica da gran adopción neoliberal. É momento agora de que a autora, presentadora e xornalista falen polo miúdo tanto da pregunta como da resposta. Non quero rematar sen das grazas primeiro ao autor, Albino Prada, por escoller unha editorial académica de servizo público, e reitero de novo, de servizo público, para presentar o seu traballo. Para nós é sempre un luxo difundir as súas importantes achegas. Despois, a presentadora do volume, Yolanda Díaz, por atopar tempo nas súas moitísimas obrigacións e todos coñecidas, para revisar o texto de Albino como mirando dos intereses, presentalo e poder estar aquí hoxe connosco para falar del. Ela demostra coa súa actividade diaria que teoría e práctica van da man para fornecernos a todos dun futuro mellor. E finalmente ao Ateneo Atlántico, por promover este encontro de hoxe no mellor dos espíritos dos Ateneos clásicos de outrora, lugares do debate público que lonxe de esquecer deberíamos todos lembrar e recuperar máis que nunca. Grazas. Non sei se me escoita. Está encendido. Boas tardes a todas e todos. Non sei se lles pasa, a mí polo menos é frecuente que nas charlas, sobre todo as de cortesía, acabe saindo
o famoso tema do COVID xa case como se fora un elemento máis desas típicas conversas de rutina que temos, non? Podríamos chamarlles conversas de ascensor, porque dá a sensación que despois destos 3 anos estáse a convertir nun suceso case desconocido. Sorprendente que algo que foi realmente disruptivo, agora que tamén de moda está esta palabra, non? Tan doloroso, tan absolutamente abrupto, parece que vai a deixar unha pegada minguante. Eu resisto, me sempre intento pensar en que hai un sustrato de cambio que queda latente na sociedade. Para min a principal proba é o tema da saúde mental, non? Porque por fin está no primeiro escenario do debate público. E que ten que ver o coronavirus, a saúde mental e este profundo ensaio de Albino Prada que nos fai hoxe aquí. Vanme permitir que lles lea un pequeno párrafo no libro que para min condensa esa fronteira entre a sociedade que probablemente estamos a vivir agora e esa posible deriva a unha sociedade de todo perdida, e desde un punto de vista humanista, que creo que lo podemos entender todos. El COVID-19 nos enfrentó en definitiva a problemas y amenazas para los que necesitamos toda nuestra inteligencia colectiva. La enumeración de este tipo de incertidumbres nos corta: la manipulación genética de seres vivos y de humanos, el uso de la energía nuclear, la inteligencia artificial sobrehumana, el uso y abuso de combustibles fósiles y el cambio climático, los monopolios de Big Data y sobre la nube digital, las inseguridades alimentarias y un largo etcétera de amenazas sociales que no son riesgos, que son incertidumbres, para las que debería siempre prevalecer la máxima de no activar o encender algo que no se esté seguro al 100% de poder apagar. Incertidumbres que en este siglo XXI lo son, además, por primera vez en la historia, globales y para toda la humanidad. Imos tentar facer agora un exercicio de inteligencia colectiva, como dis no párrafo, cos dos protagonistas da tarde. Vou evitar as presentacións porque xa estades ben presentados, pero sí me gustaría presentarvos case como un observador privilexiado e unha protagonista de primeira fila. Se me permite, vicepresidenta, vou empezar por Albino como autor. Curiosamente, rompendo calquera criterio academicista, presentaste en este libro, aquí falaban antes de activista, como un antisistema. Sí. Sí, porque no... Espera un momentito, Albino, que vou intentar ascender. ¿Funciona? No. No funciona. O mellor son capaz de facerme oír ao fondo, non o sei. Pero fíjate. Non, dicen que non. Ahora sí. Ahora sí. Sí, non enganas a ninguén. Nas conclusións utilizo o concepto de ser do sistema que nos leva ao colapso, que nos leva a problemas en fin, que son auténticas hecatombes sociais, e polo tanto, si isto é así, voe ser antisistema, e entón reivindico a utopía de ser antisistema se o sistema é así de nefasto, non? Entón, se agora teño eses primeiros minutos, non? Xa se dixo, bueno, agradezco a vicepresidenta o prólogo, a súa presencia hoxe aquí, a Emilio do Ateneo e ao Ateneo no conxunto tamén a súa hospitalidade, a Jorge do Servicio de Publicacións, ti e a todos os que están des aquí, usando o vosso tempo, non? Dito isto, eu con este ensaio pecho unha segunda triloxía, como se dixo xa, que desta volta está editada polo Servicio de Publicacións da Universidade de Vigo. Teño que decir que a anterior fora publicada por editores privados e tamén fora presentada en aquel caso polo Ateneo. Esta triloxía encetou no ano 2021 con En riqueza nacional e benestar social, un ensaio que se centraba en cuestionar a vía do crecemento económico, é dicir, do PIB, como a forma privilexiada de mellorar o desenvolvemento social e ambiental, demostrando en ese libro que é posible mellorar o segundo, o benestar social, sen igualar aos países máis ricos do mundo, sabendo usar ben a riqueza nacional e non só
facendo a medrar. E o libro está en aberto en internet, por lo tanto, pois se pode consultar como fundamento esta hipótese. Logo viñera no ano 2022 Traballo e Capital no século XXI, centrado en denunciar as mutacións da subordinación dos traballadores no hipercapitalismo digital, formulando unha senda que socialice e desprivatice as inxentes capacidades productivas do mundo actual, que favoreza a vida laboral, traballo decente, menor xornada, non aumento dos anos de traballo, igualdade de xénero, coxestión, sen desemprego, que favorece esa vida para a maioría dos cidadáns. Este segundo ensaio xa fora prologado na súa versión digital en aberto pola vicepresidenta Yolanda Díaz, e os dous están, reitero, en aberto na web da Universidade. E hoxe pecho esa triloxía con Sociedade de Mercado ou Sociedade Decente, no que engado ao bo uso da riqueza nacional, sen tanto crecemento, e a unha produción da mesma sen manexar aos traballadores como unha mercadoría máis, o horizonte dunha sociedade decente, tal como tentarei resumir nesta breve presentación inicial. Pero para eso, para falar do que entendo que é unha sociedade decente, teño primeiro que referirme a tomar boa conta do que denomino neoliberalismo e a sociedade de mercado. Non teño dúda de que o que impera hoxe polo mundo fora é a razón neoliberal, e de que maneira. Emprégase a lógica do mercado, da competencia, desde tanto para o Estado como para a parte máis íntima de cada un de nós. E como queira que a lógica da empresa capitalista é a do mercado, a do diñeiro, dos precios, dos beneficios, pois a solución neoliberal de todos os problemas pasa sempre por máis mercados, por maior financiarización, por novas formas de monetizalo todo. Isto que pode parecer inevitable, e a moita xente lle parece inevitable, de cuestionalo, e eu cuestiono, permite situar as disxuntivas económicas e políticas actuais en luces longas, non no corto plazo, tal como espero que se comprobe na conversa que teremos de seguir. Sendo así que a desregulación do mercado laboral, a libre explotación dos recursos naturais e enerxéticos, o mercado en todos os bens manufacturados en un número crecente de servicios, que antes eran comunais ou familiares para os cativos, para os vellos, para os doentes, mesmo hoxe a monetización de obxectos virtuais no mundo digital, conforman a mutación do que eu entendo que unha economía que antes era economía de mercado e está transformándose nunha global sociedade de mercado. Algo que está sucedendo a unha velocidade como nunca antes nos últimos 40 anos. Sentado isto, e que esta é o contexto, digamos, da sistema, isto, o segundo punto é comprobar que unha sociedade de mercado non é unha sociedade decente. Por que? Porque se están provocando múltiples exclusións, porque se están provocando múltiples inequidades, insustentabilidades, incertezas, como se enumeraron, tal como neste ensayo se revisa. Ao final, mirando un pouco de lonxe como autor, casi me parece unha pequena enciclopedia onde aparece casi de todo o que un poda imaginar, verdad? Porque tanto o enerxético como no digital, no social, na saúde pública, no emprego, na IA, na enxeñería, na xenética, en fin, removeuse aí moita literatura científica de primeiro orden para facer un diagnóstico, non? E, polo tanto, frente a esas inequidades e a esos colapsos e a esos desequilibrios, unha sociedade decente, hai que definilo, sería aquela na que facemos un uso da riqueza que fai posible que todos os cidadáns, cando se dice todos os cidadáns, dícese independentemente da sorte que tuveran no seu azar xenético, no seu azar familiar, en que parte do país ou do mundo naceran, teñan as mesmas oportunidades para unha vida digna. E para conseguilo non hai outra que facer usos virtuosos da riqueza, e deben ser alimentados esos usos virtuosos da riqueza e potenciados por unha potente redistribución da misma. Simplemente, engado sempre esta coletilla, porque ninguén, en ningún lugar do mundo, ten dereito a toda a riqueza que cree que gañou co seu suposto único mérito e esforzo.
Nada. Claro é que o neoliberalismo e o capitalismo, o capital, gañarían por goleada, e ganan por goleada, por caso no mercado laboral, salvo que unha ministra de Traballo, como é o caso de Yolanda, se tome en serio embridar a contratación temporal, o falso autoemprego, destope un salario mínimo que estaba esquecido, abra as vías do SERTE para non despedir, ou nesta nova legislatura procure reducir a xornada laboral, empurrar a congestión, e non adiar a idade de xubilación, que sempre é algo que estará aí como solución para o noso sistema de pensións. E isto sempre na folla de ruta dunha sociedade de mercado menos pura e dura, con menos subordinación e dependencia extrema do traballo, con máis traballo decente, con máis sociedade decente. E xa remato entón esta primeira andanada con un resumo telegráfico. Nos ensaios desta triloxía que hoxe pecho, hai 3 vectores determinantes para frear a sociedade de mercado. O primeiro vector é desmercantilizar os servicios públicos, sacalos da lógica do cliente, do alumno, do paciente, do dependente, do cotizante, do inquilino, e manexalos como dereitos da cidadanía. O segundo, frear, trocear e procurar a xestión colectiva local dos xigantes da digitalización, casi nada, da monetización de novos servizos e da invasión da privacidade, tamén nas grandes enerxéticas e tamén nas finanzas, pois a solución dos mercados competitivos sempre vai a estar obstaculizada. E terceiro, fronte á desalarización e subordinación máxima laboral, agravada por xénero, un reparto da crecente productividade como menor tempo de traballo, semanal, anual e no ciclo de vida, e unha renda básica garantida allea á relación salarial, tamén para recoñecer os traballos invisibles. Esta é unha folla de ruta para camiñar cara a unha sociedade decente, pois só daquela, na miña opinión, as cuestións ambientais e de xénero terán cumprido a comodo. E con isto deixo esta primeira intervención. Vicepresidenta, cando un ten tarefas públicas de xestión, non sei se pode ser un antisistema na versión del vino, ou para plantear a cuestión desde outro punto de vista, un ten que ser máis práctico que utópico. Que reflexións te mereceu a lectura do libro? Bueno, en primeiro lugar, Xulio, quero dar as grazas al vino por 2 cousas. A primeira, por permitirme compartir un anaquiño do seu texto nunha sinxela nota que é moi importante para mí, e a segunda, compartir este tempinho con vos, con el, nunha reflexión conxunta, e poder estar no meu país, crédeme que para mí é ben importante. Quero dar as grazas ao Ateneo, ás persoas que estades aquí. Se me permitides, vos me dar a 2 asesores que me acompañan. Un é novo, se incorpora ao meu equipo, estou rodeada de galegos e galegas na vicepresidencia, é Sande, e outro que xa ven acompañándome dende nena, ao meu pai, e a mí me acompaña tamén asesorándome, que o ben querido Manuel Lago. Bueno, todo o contrario, Xulio. Creo que cando tes tarefas de goberno, tes que ter máis imaginación que nunca, e tes que ter sentir máis utopía que nunca. Sobre todo porque tes que pensar no teu país e poñernos do lado ao carón das persoas as que representamos, non? Digo isto porque si eu penso o que falaba agora e o plantexamento que fai ali no texto, non? Que fai unha lectura moi complexa do que está pasando no mundo, dende pois nada máis nada menos que o capitalismo fósil nuclear, hoxe que arranca a COP en Dubai, non? Mesmo a toda a transición digital da que el fala. Eu podría engadir, non? Que tivemos unha negociación na Lei Riders, que está a nosa exdirectora
de traballo aquí. É unha lei que foi moi complexa, en a que saímos con acordo tamén coas patronais, e os negociadores dicíamos e seguimos dicindo polas presións das grandes multinacionais, que son moi poucas no mundo, son as mesmas en todos os rincóns do mundo, que saímos vivos desa negociación. E isto non era unha hipérbole, era real, porque a forza que teñen, e o explicita moi ben Albino no libro cando fala da abducción neoliberal, é o desposeimento absoluto non só do estado de benestar, senón do público frente ao poder real das grandes corporacións que son xa hoxe que domina parte do mundo. Digo isto porque é parte desa abducción neoliberal que el reflicte moi ben no texto. Por tanto, a pregunta, non, hai que ter moitísima imaginación, saber a quen representas e ter unha única valentía, que é enfrentarte con unha absoluta, non sei se dureza, a quen ven sendo o suxeito ao que representas. Digo isto porque fala Albino de cousas importantes, non? E eu vou nas lembrar. Fala Albino de non convertir o traballo nunha mercadoría. A Declaración de Filadelfia, ano 1944, lembranos que o traballo non é unha mercadoría. E isto é a Declaración de Filadelfia. O que nós tentamos facer dentro da Vicepresidencia Segunda, mesmo hoxe que estamos a discutir con un modelo de protección social, no, con unha parte do goberno, no, como protexemos a ciudadanía, bueno, pois é unha concepción que nos acompaña, e non porque eu seña unha xurista especializada no dereito laboral, que tamén, senón que, bueno, temos unha mirada profunda que o traballo non é unha mercadoría. Pero ele fala, recobrando tamén unha terminoloxía de Margalid, que é un intelectual israelí que lanzou unha mensaxe forte, lanza o termo de sociedade decente no ano 97, un intelectual israelí a favor da paz, quero citalo hoxe aquí, e a favor do reconhecemento dos estados, do Estado palestino, digo, por a importancia que ten. E el di, como nos di Albino, que unha sociedade decente é aquela na que as institucións non humillan as persoas, moi ao revés, sino que as institucións dignifican, dicía agora mesmo Albino, dignifican as persoas e, por suposto, permítenlles desenvolver un modo de vida. Coido, isto compartín moito con Albino, teño que dicirvos que ainda que nos vemos pouco, nos escribimos moitas noites, e é como unha especie de asesor do noso ministerio, teño que dicir, porque é verdade, cito moitísimas veces en todo o mundo, non só en España, senón nas miñas viaxes internacionais, porque coido que Albino é un dos grandes economistas do noso país, pero é, no sentido clásico, un dos grandes intelectuais do noso país. E digo intelectual en sentido clásico, é verdade, porque o libro, ides ver, cando o leades, fainos pensar sobre o modo de vida, o modo de consumo, o que estamos facendo nas nosas vidas. E isto creo que é importante. Pero na abducción neoliberal da que fala él, eu quero falar dun modelo que reflicte perfectamente o que el denuncia na súa obra, que é o que pasa no noso país en Galicia. Se hai un exemplo palmario de xestión neoliberal, que é un valeiramento democrático, en primeira orde, en sentido material, democrático, se hai un valeiramento decidido por parte da Xunta de Galicia no noso país, é o que está a facer as institucións galegas dende hai 14 anos no noso país. E vou non dicir con datos, porque teño que dar datos, agora me volvo a ser xa vicepresidenta de goberno. Con datos, sí, estamos diante dunha xestión auténticamente neoliberal que ten permitido que, por exemplo, ti sabes de datos tamén moito, Xulio, pois que en Galicia se teña recortado, por tanto valeirado, o ensino público, esa ferramenta clave para a igualación social, nun 25%.
Pero non só isto, é que estamos diante dunha xestión pública auténticamente neoliberal que ten recortado a sanidade pública nun 18%. Pero estamos nun país, nunha xestión neoliberal da Xunta de Galicia que ten demolido e desgastado o emprego industrial por enriba do 17% neste país que se chama Galicia. Estamos tamén diante un modelo neoliberal no que nos din, non, que temos que producir o que a única realidade galega é convertirnos nun monocultivo de eucalipto. Isto é o que nos di a xestión neoliberal da Xunta de Galicia, non? Creo que nós, lonxe do que ti decías, temos amosado todo o contrario. As políticas públicas que desenvolveu e imos desenvolver dende xa mesmo, hoxe se celebraba, acaba de rematar a mesa de diálogo social, solamente con a mellor política pública que podemos ter, que é a suba do salario mínimo interprofesional, pois beneficiou directamente a 106.000 galegos e galegas e singularmente afecta a dúas provincias galegas do interior que teñen condicións laborais máis precarias, que son Ourense e que é Lugo. Pero digo máis, é que fixemos unha reforma laboral, por eso que máis que nunca practicamos a utopía, lonxe de conformarnos, e é que ten permitido a creación de ocupados en Galicia como nunca tiveramos conhecido, e queda moitísimo por facer, con ocupadas galegas como nunca coñecimos, e ocupados por enriba do 1,4 millóns de persoas en Galicia. Digo porque isto é moi importante poñelo en valor. E non solamente eso, é que aquela maldición divina que nos decían tamén os xestores da Xunta de Galicia, que era unha cuestión de modelo productivo, non, Albino, non se podía acabar coa temporalidade no eido laboral privado, pois en Galicia hoxe é espectacular o dato. Estamos nunha taxa de temporalidade do 13,6%, directamente polas políticas que estamos aplicando dende o acordo co diálogo social e con unha norma que sale do Ministerio de Traballo. Frente a esta taxa de temporalidade no ámbito privado, temos unha responsabilidade nunha xestión neoliberal que depende directamente da Xunta de Galicia nos servizos públicos do 33%. Digo que isto temos lo que corrixir en Galicia, porque si queremos ter sociedades decentes non podemos ter modelos laborais nos que na sanidade pública galega ou na educación pública galega teñamos a xente con contratos, bueno, pues como xa coñecemos ben. Por tanto, creo que lonxe do que estabas a dicir, nos demostramos que, bueno, que dixen 1.144.000 persoas. Digo isto porque é moi importante como se xestiona. Eu sou un pouco máis optimista que a reflexión que fai Albino, e ademais quero facelo aquí, na miña casa, porque ele é un pouco máis pesimista, que está moi ben, pero justamente por o que estou dicindo, que demostramos que se poden cambiar as cousas, que hoxe, o luns pasado, Xulio, eu presidín o Consello, o ESCO, non? O Consello de Ministros e Ministras de Europa, e culmináramos unhas conclusións, é dicir, que imos legislar sobre isto, relativas á democracia dos traballadores e as traballadoras nas empresas, eu, se chego a estar no meu despacho profesional e miro para atrás, pensaría que non era posible, e, sin embargo, fixémonos. E imos desenvolver a democracia nas empresas, xa vos lo digo eu, desenvolvendo o artigo 129 da Constitución, é dicir, que queremos que os traballadores e as traballadoras formen parte, non, deses consellos de administracións nos que se tomen decisións, como digo sempre, ás veces, non, en cuestións de segundo, veñen fondos de inversión que laminan industrias no noso país sin que a voz dos traballadores e as traballadoras forme parte da mesma, non? Ou mesmo como é posible, porque teño moita parte do texto reflexiona sobre a necesidade, acaba de dicilo, de repartir a productividade a través dunha ferramenta que se chama xornada laboral e que levamos 40 anos
no noso país sin tocala, para termos unha sociedade decente é na que podemos vivir con dignidade, podemos ter tempo para nós mesmas, podemos ter tempo para ler, para pasear, para coidar as nosas crianzas ou para facer o que nos dea a gana, e ademais por unha cuestión de xustiza social, e que temos que repartir a productividade, os beneficios. El dá os datos, por exemplo, dos beneficios, do reparto de beneficios, é profundamente desigual. Pois que hoxe esteamos a falar de que imos lanzar esta reducción da xornada no noso país, bueno, amosa que sí, que hai que chegar aos gobernos, creo que con máis imaginación que nunca, pensando nesa esperanza máis que nunca. E o digo porque se non temos esperanza, non somos quen de cambiar nada. Sempre digo, nas miñas intervencións públicas, isto me ensinaron na miña casa, que cando un traballador ou unha traballadora, está Sarmiento aquí, fai unha folga e perde salarios, e perde moitas cousas, fai folga porque ten a esperanza de gañar dereitos. Cando saímos nas rúas de Galicia, no noso país, a defender a sanidade pública, é que temos esperanza de gañar dereitos. E, por tanto, a esperanza, é dicir, ese horizonte cara a utopía é clave dende todos os lugares, Albino dende a súa reflexión e dende a universidade, por suposto, pero, dende logo, especialmente dende os lugares nos que se xestiona. E eu quero mandar unha mensaxe de optimismo aquí, un pouco máis que Albino, porque estou en Galicia. E tivemos eleccións o 23 de xullo. E as xentes progresistas de Galicia foron máis. 800.000 persoas foron máis. A última maioría absoluta de Feijóo foron 627.000 persoas. Entón, eu fago un chamado, aproveitando que estou aquí, e o chamado é que defendamos a sociedade decente, tamén a galega, e que se esas persoas que fixeron posible pois que as xentes progresistas na defensa dunha sociedade decente, democrática en sentido profundo, e a democracia que ten que chegar, como nos di Albino, sí, a economía, pero o máis importante, a vida, é dicir, o cuestionamento da crise ambiental e a emerxencia climática e a crise, sin lugar a dúbida, das nosas vidas, se esa xente se moviliza, si podemos cambiar as cousas. E digo isto porque me parece que é fundamental. Moitas das reflexións que el di son factibles en Galicia. Se poden desenvolver. Un país como galego, que temos toda a potencialidade para sermos unha realidade de potencias renovables, con compensacións e democráticamente decidida en Galicia, atención, por que non se fai? Por que non se fai? Creo que, e con isto remato, que é clave que avancemos na tese que el dirime, que en definitiva é unha sociedade decente, que en definitiva é a tese de Margalit, é a tese de Albino Prada, pero é a tese da OIT que fala do traballo decente, pero é a tese das Nacións Unidas, se me permitides, tamén é a tese que tiven a sorte de compartir hai escasas semanas en Roma co profesor Ferrajoli, que en definitiva facernos cargo de algo elemental, e é que non poden ser eses poderes económicos, eses poderes de grandes multinacionais, señan enerxéticas ou financeiras ou señan digitais, as que diriman o ben común. Di o profesor Ferrajoli que isto sería perigosísimo para a ciudadanía. É dicir, que debe de ser justamente a reflexión dende o público a que dirima nada máis nada menos que todos estes conflitos. Eu creo que isto é o que debemos de facer e temos a oportunidade de facelo dende xa mesmo en Galicia, porque coido e remato que temos demostrado que esta crise non foi xestionada como as anteriores. Temos demostrado que, aínda que caiu 11 puntos o PIB, decidimos facer algo forte no Ministerio de Traballo.
e é que íbamos a protexer ao tecido productivo, é dicir, as empresas do noso país e os traballadores e as traballadoras do noso país. E ademais nos dicían que me iba a cargar o Estado, que aquelo iba a ser imposible. Pois creo que temos amosado que salvamos a 550.000 empresas, que salvamos 3.600.000 traballadores e traballadoras, e hoxe, vou dar o dato, aínda que vimos facer público o luns, non solamente protexemos aos traballadores e as traballadoras, é que xestionamos mellor, e imos dalo o luns, Albino, o SEPE, por primeira vez, ten hoxe superávit fiscal por enriba dos 4.800 millóns de euros. É dicir, que non solamente salvamos ao tecido productivo galego e español e aos traballadores e as traballadoras, non que xestionamos mellor que estes que están suxeitos seguir subindo o salario mínimo e mellorando a vida da xente, pero tamén que o luns que ven imos convocar a mesa de diálogo social para a remuda do subsidio de desemprego, e imos facer unha remuda que non seña neoliberal, que non culpabilice as persoas que están en desemprego, é dicir, traballadores e traballadoras da súa situación en desemprego, que imos melloralo, que imos, sí, facer e sacar adiante o mal chamado Estatuto do Becario, que é o Estatuto das Persoas en Prácticas, que imos reducir a xornada laboral para termos pois mellor vida. E imos ademais facelo, sí, repartindo tamén os beneficios. E creo que isto é clave. Por tanto, se hai un exemplo palmario de adopción neoliberal, témola aquí en Galicia. E temos o reto, se me permitides, e a esperanza de facer o que fixemos o 23 de xullo, que foi un éxito democrático da ciudadanía, estar ao servicio da xente e do ben común. E me parece que para isto estamos na cousa pública. Eu quero un país, Albino, no que as túas teses señan realidade. E quero un país, aínda que a miña filla vive agora en Madrid comigo, pero é tan galega como a súa nai, poda ter tamén un goberno que mellore a vida da xente. Por tanto, Galicia ten un futuro e temos que conseguirlo. Vais ter que ir, vicepresidenta, 2 minutos, sacou vostede o tema. Como deben foi a reunión do SMI, aproveitando a consultura? Os xornalistas sempre fan de xornalistas. Estamos falando de sociedade de dignas, de redistribución, de... É posible un acordo unánime de todas as partes que forman o diálogo social? Bueno, sí. Por unha razón fundamental. Porque eu creo que temos amosado, e aquí Albino tamén, eu estaba facendo campaña e Albino iba dándome datos, temos amosado que o constructo sobre o salario mínimo, non só en España, senón no mundo, é un constructo absolutamente neoliberal. E eu quero facer aquí unha reflexión fonda, é dicir, o neoliberalismo é, sobre todas as cousas, el fala deso, un proxecto cultural que tece redes en todo o mundo. Non é casualidade que os mesmos asesores señan en España, con Bolsonaro, son os mesmos. Pero quero dicir que ese proxecto neoliberal está en crise, en termos intelectuais e como proposta cultural. Aínda que é verdade que leva sendo a doutrina neoliberal o sentido común dende os anos 70. É así.
É verdade que agora estamos nunha encrucillada forte na que a disputa é democrática e temos que ver quen gaña nesa disputa. Non estou esquecendo do salario mínimo. Digo isto porque esta cuestión se está dirimindo agora na Europa que temos. Na Europa, e eu son veño de estar o luns en Bruselas, no corazón da propia Comisión Europea. Esta disputa está existindo. Imos ao salario mínimo. Nos o que demostramos co salario mínimo é que todo constructo neoliberal, mesmo dende partes importantes do goberno de España, que disputaban co Ministerio de Traballo, ese constructo non era real. Ese constructo que estaba en España, que estaba no seno da Unión Europea, que estaba en todo o mundo, que era que a suba do salario mínimo destruía empleo. Creo que o muro que tiramos para baixo foi que isto non era científicamente así. E creo que, ademais, o temos demostrado, hoxe temos esa sociedade coa que soñaba Mariano Rajoy, dos 20 millóns de ocupados, pois fixémolo nós. Temos 21,3 millóns de ocupados, insisto, 1.140.000 en Galicia. E, por certo, 10 millóns de mulleres ocupadas en España como nunca tiveramos acabado na democracia. Por tanto, é unha ferramenta clave en termos democráticos, en termos de igualación social. Temos con problemas gravísimos de desigualdade no noso país, reducimos a desigualdade, quedando moito, de xeito singular. É a mellor ferramenta para reducir a desigualdade. Pero acabamos de dar os datos tamén públicamente, e que a fenda de xénero entre homes e mulleres reducímola 5,3 puntos só polo salario mínimo. Por tanto, creo que o éxito que temos é real na vida da xente. Tamén os deciles máis baixos, non? Multiplicamos por 4 as rendas salariais das persoas, non? Que tiñan os salarios máis baixos, pero que fundamentalmente, ademais, é unha medida que é eficiente en termos económicos, é dicir, que deconstruímos todo o sentido neoliberal do que nos viñan dicindo no noso país, por suposto, e mesmo todos os grandes foros internacionais que agora xa mudan a súa teoría sobre isto. Por tanto, imos facer o que dixemos en campaña electoral. Non vamos permitir a perda de poder adquisitivo diante dunha crise de inflación sin precedentes. Xuro, vou dicilo aquí, non é unha crise de demanda, é de oferta. E como é unha crise de oferta, as recetas que temos que plasmar teñen que ser diferentes. E non somos claras. Os salarios non son os causantes da inflación, son as víctimas da mesma. E, por tanto, son claras. Si pechou, como vimos dicindo nestes días que me escoitáchedes, a inflación no 3,8%, isto vai ser compensado. É posible o acordo? Penso que sí. Escoitamos hoxe, acabo de falar co secretario de Estado, pois as posicións da patronal, as posicións dos sindicatos, e creo que sí que é posible o acordo polo ben do noso país e por seguir mellorando unha sociedade que tamén quere ser europea. E digo isto porque é curioso que tanto falar do salario mínimo e temos un diferencial negativo de 25 puntos cos salarios europeos. Eu tamén quero unha sociedade decente na que teñamos salarios decentes e tamén señamos europeos nesta cuestión. Por tanto, penso que sí. Máis preguntas de xornalista. Non podo porque senón estrangulan. A vicepresidenta ten que marchar por unha cuestión personal. Vamos ter que rescindir dela no resto da charla. Sinto moitísimo que teño a miña filla enferma, non é por nada máis, iba a quedar a dormir aquí, sinto moito, pero coido que agora Albino pode continuar con esta charla e eu comprométome, Albino, se queredes, a facer un bis despois deste día, se queredes, monográfico sobre Galicia, sí. Eu apunto. Veña, tú que ir na boca. Vou enseñar isto daqui casi.
A nos quedanos unha melloriña Medio adiante. é pouco tempo, eu necesitaba máis tempo, pero sei que isto pecha as 9 e permíteme que ao fío do que ele acaba de decir diga algo que eu tiña máis ou menos xa cavilado, non? Porque é inevitable volver a falar, e ela falou aquí, do neoliberalismo e das alternativas, non? E eu creo que é un excelente exemplo, logo rematarei dicindo por qué, de como se pode, sí, se pode reducir a subordinación do traballo nas economías capitalistas. Hai unha presión para aumentar esa subordinación ao máximo que pode continuar se non hai forzas que se opoñan, pero hai posibilidades de, digamos, civilizar un pouco eses abusos e esa subordinación. Eso que hai moito tempo se denominou intercambios desesperados, que no mercado laboral son moi frecuentes, pero que hai en outros ámbitos da sociedade. É dicir, cousas que se non se frenan institucionalmente, pois hai forzas que teñen unha voracidade absoluta, non? E eu creo que sí, eu creo que o salario mínimo hoxe, o sistema capitalista español, pode permitirse que recupere o poder adquisitivo. Bastante dano fixeron co salario do resto dos traballadores que perderon poder adquisitivo nos 2 últimos anos. É obvio que están facéndose unhos resultados exorbitantes no IBEX en todo tipo de empresas que non teñen outro orixen que esa casuística e, polo tanto, hai marxen, pero hai que discutilo moi duramente e aquí hai xente que o está facendo razonablemente ben. Eu creo, volvendo ao tema, que a folla neoliberal radical a que presentaron Hayek ou Milton Friedman, o que se chamou a Escola de Chicago, en pro dunha sociedade de mercado, levounos á caída de Allende en Chile, no seu momento, e acaba de morrer Kissinger, que ten moito que decir en esa operación, pero tamén nos levou á caída de Syriza en Grecia, sin dúda. Tamén a desaparición dos partidos socialistas, casi nada, en Grecia ou en Francia. Podemos presumir de non ter deuda pública autonómica e temos un hospital feito con diñeiro de empresas privadas que lle estamos pagando un canon e desa maneira non aparece como endevedamento público. Que podo decir donde hai con uns concertos millonarios a Povisa, que é unha maneira de privatizar tamén a cobertura sanitaria? Entón, se alguén quere máis exemplos de neoliberalismo radical, é que non hai. Non hai, podemos desmontar a sanidade pública por esa vía. Pero preocúpame tanto como ese neoliberalismo radical que tan ben definiron nos seus programas electorais o PP e Vox nestas últimas eleccións, tan ao fío do que quería a COE e o Círculo de Empresarios, etc. Hai outro neoliberalismo, que é o que eu chamaría neoliberalismo moderado, o que chama Piketty socialismo brahmánico. Algo así, Antón Costas, un economista excelente de Vigo, ten falado da necesidade de civilizar o capitalismo. Bueno, pois hai bastante xente empregada en civilizar o neoliberalismo. Pasáronse tanto de frenada, iban tan radicalizados, que se poden ler libros que eu reseño, que comento no meu ensayo, libros de Francis Fukuyama, de Steven Pinker, de Minouche Shafik, que teñen unha influencia moi grande, por exemplo, nos materiais
do 40º Congreso do PSOE, que tamén se revisa neste libro, este neoliberalismo moderado é moi contradictorio, é incapaz de enfrontarse aos retos críticos das incertezas deste século que xa se reiteraron aquí. E o máis grave, abren sempre a porta ao neoliberalismo radical. Acaba de pasar en Argentina. E é por eso, e aquí me alégrame comprobar o que dixo agora, deixou dito aquí, defendendo o seu traballo, lóxicamente, Yolanda, eu creo que o movimento Sumar, que lidera nesta altura Yolanda Díaz, supón xusto empurrar unha doble posibilidade: alonxar ao PSOE dese neoliberalismo moderado que sempre está latente aí, que sempre está nas mesas de negociación aparecendo con persoeiros que están imbuídos desa ideoloxía, verdad? Ahora mismo no tema das prestacións dos subsidios de desempleo, ¿vale? E conformar unha maioría distinta á grande coalición que non nos esquezamos é polo que suspiran no IBEX 35. Evitar, de paso, e isto é especialmente importante porque senón Argentina está aí, evitar que amplios sectores de traballadores caigan na lógica neoliberal. Esa é unha cuestión central e nada fácil. En este punto, eu debo enfatizar que Yolanda, de Sumar, probablemente, se o fan ben, poden ser hoxe referentes dunha moi valiosa combinación do que é a universidade, no seu caso o dereito, a formación rigurosa en dereito, o asociacionismo, neste caso sindical, pero tamén outro tipo de asociacionismo, como o Ateneo Cultural, etc., e a perspectiva de xénero. En definitiva, unha síntese oportuna, moi necesaria, de intelixencia social en acción, porque fronte aos retos e aos amenazas da intelixencia artificial, só con este tipo de intelixencia social podremos enfrentar e mellorar as nosas sociedades. Entón creo que isto era oportuno ao fío do que ela dixo, e agora, a partir de agora, pois, xa ves, tesme aquí para o que faga falta, non? Vou recoller os datos que acabas de poñer en riba da mesa, que tamén a vicepresidenta comentaba. Falas do caso da Argentina, falas da importancia de evitar que os traballadores caian na lógica liberal, pero visto os resultados parece que esa caída xa se ten feito. É dicir, non é que hai que lembrar que tanto José Milei como Trump, Bolsonaro son gobernos salidos do voto popular. E falas dentro do libro, o propio subtítulo é unha auténtica declaración de intencións, non? A crítica a la función neoliberal de gobernos plutocráticos, postdemocráticos, liderados por demagogos, que son votados por la xente. Sí, sin duda. Eu aí, se se me permite, facer unha aproximación que teña que ver cos ítems do libro, non? Eu creo que a gran ferramenta hoxe para manter e profundizar este ideoloxema é, sin duda, todo o que avanzou e sigue avanzando de maneira vertiginosa coa digitalización, coa Big Data, coa o que agora é os comenzos da inteligencia artificial, e o feito de que son moi poucos axentes, moi poucos grupos financeiros globais os que dominan, dícese, desde Silicon Valley, desde nesta parte do mundo, desde California, os que dominan estas ferramentas. E non podemos ser ingenuos. Esas ferramentas están, como toda a tecnoloxía, como foi a luz eléctrica no seu momento, como foi logo os combustibles fósiles, dependendo de quen a desenvolva, quen a xestione, quen controle a tecnoloxía, tomará unhos camiños ou tomará outros. Digo isto porque hai estudios, parece ser, que indican que o grande éxito de esa irrupción de Milei en Argentina ten que ver co electorado máis novo e ten que ver cun electorado que está absolutamente zombie en boa parte, porque non é capaz de distinguir o que é verdadeiro, falso, o que é discutible ou indiscutible,
O que son cousas que caen polo seu peso ou cousas que non caen en absoluto polo seu peso, non? Pero por as propias características seguro que ten unha explicación a maiores, pero ese fenómeno porque detrás de esa xestión do mundo digital actual están, salvo raras excepcións, persoeiros que son absolutamente neoliberais a todo. Es decir, Bill Gates dice que él quiere el mercado libre de ficciones. O sea, claro, que Bill Gates dice esto ao mismo tempo, e este é a gran trampa, cuando é un dos maiores monopolistas que hai no mundo, que conseguiu unha captura absolutamente mayoritaria do seu mercado, en principio parecendo que regalaba un software, non? Entón, si xente que o único que está pensando é en crear mercados, en monetizar, en exprimir ao consumidor, é o que desenvolve unhas tecnoloxías que podían ser liberadoras, bueno, o que vamos a ter é unha empanada cada vez maior de cidadáns que non son capaces de enfrentar os retos aos que teñen que enfrentarse. Eu estes días escoitaba con moita preocupación algo que empeza a ser vox populi, non? Que nos nosos centros educativos, e eu fui durante moitos anos docente, nos nosos centros educativos hai un malestar galopante, porque boa parte do alumnado non é capaz xa de apreciar nin de convivir no que é un servicio público privilexiado, e están, polo tanto, os profesores sendo acosados, sendo vilipendiados, sendo, en fin, tratados como de maneira indecente por personas que están sendo maleadas día a día pola súa experiencia cultural e educativa, que non é a que reciben no aula, sino a que reciben, e logo entón temos a pais preocupados porque a que edad hai que deixar que os nenos teñan o móvil, ou cuántas horas pasan mirando, ou a que xogan, e empezamos a levarnos as mans a cabeza de personas que a cabeza cada vez teñen a peor, e estas personas acabarán votando probablemente a calquer, en fin, calquer demagogo que aparezca por aí dicíndolles que vai a solucionarlo todo de un plumazo, non? Si queremos o último exemplo, por si alguén dice, no, Albino, é que, en fin, tú é que tes unha especie de animadversión, non, por esta xente que son unhos virgueros, son unha xente que ten unha inteligencia que tú nunca chegarás a ter, entón, en fin, tú eres un envidioso. No, entón digo, digo eu, entón o exemplo, si facía falta, temos aquí o exemplo destes días de ChatGPT. Entón, aí había un desenvolvemento de inteligencia artificial por unha empresa sin ánimo de lucro, en boa parte comandada por xente académica. Deixouse que todo o mundo, como é o método habitual, entre gratuitamente en ChatGPT, empeza a alimentar o monstro ou a inteligencia, todo o mundo dice, que maravilla, isto como funciona, blum, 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 millóns de personas. E cando as expectativas de negocio están aí xa, chega Microsoft e dice, isto vamos a gestionar a partir de agora como hai que facelo ca razón neoliberal, como hai que facer con calquera destas tecnoloxías, como fai Google, ou como fai Apple, ou como fai na outra parte do mundo Huawei, etc. Entón, o que poño en evidencia, creo, con isto, é que as amenazas que para a inteligencia colectiva e para unha sociedade decente representan os actuales xestores destas tecnoloxías son para andarse con moito cuidado, porque nunca tuveron ferramentas tan poderosas ao seu dispor. Vale? Nunca. E eu non son entón pesimista, en este sentido quero ser realista, e quero, polo tanto, deixar un marxen de posibilidades para personas como Yolanda e outros que estén no goberno actual. Por exemplo, para falar, claro, que vamos a facer ou que vamos a desfacer do único axente que en España podría xogar nesta liga seriamente?
Que vamos a facer de Telefónica? Que vamos a facer de Telefónica? O que fixo José María Aznar, que é un abducido neoliberal absolutamente histriónico, un personaje destos que sí, democráticamente elegido, faltaría máis, verdad? Pero das cousas que fixo foi Telefónica desfacer a ferramenta pública que era, e moitas outras. Pero é que feito eso, agora resulta que o seguinte paso pode ser que alguén en el capitalismo salvaje diga, bueno, ahora ven un grupo saudí ou donde sea, ou dun emirato, e por que non vai a ter o control xa postos? Por que non vai a ser calquera xente estranxeiro? E aquí entón ao final hai un problema gordo que hai que dilucidar, e ao mellor en España xa chegamos tarde para dilucidar. E é que, amigos, hai dous países no mundo que teñen claro que isto xa non é un problema de sociedade de mercado. No, o control das tecnoloxías digitais, do Big Data e da IA é un problema de seguridade nacional. E, polo tanto, Estados Unidos e China teñen moi claro que teñen que ter unha autonomía estratégica radical en estas dúas áreas. Falta por ver se a Unión Europea, non son moi optimista, falta por ver se España, dentro da Unión Europea, vía Telefónica, somos capaces de decir, no, nos aínda conservamos axentes empresariais que non se moven ca lógica estricta do mercado para garantizar esa autonomía e esa soberanía nacional e digital. Porque hoxe os exércitos de armamento tradicional non vale de nada se alguén controla dende fora todo o que é a inteligencia digital do país. E, polo tanto, bueno, aquí temos un exemplo de a ver que fai o goberno con Telefónica. Bueno, aquí no libro falas abertamente de manter certa soberanía pública alrededor deste tipo de tecnoloxías, pero non sei se te refires exactamente a temas de regulación ou incluso dar pasos máis alá. A que se está movendo, aproveitando o caso de exemplo de Telefónica que dis, intentar reforzar un núcleo duro que teña un capital español, pero sigue sendo dentro dun capital con incluso asientes privados. É dicir, hai que ir máis alá, é dicir, ti queres un operador público de Telefónica antiga? Non só Telefónica, é dicir, máis xeral, porque tamén falas de banca no libro de volver a cooperativas de cercanía, falas de asentes públicos dentro das finanzas. Vamos a ver, nesta parte do mundo o problema de China é moi particular, e sobre o problema de China teño un libro editado tamén recientemente, El regreso de China, titulado Chimérica ou telón digital. Eu creo que neste momento está claramente decantándose pola opción do telón digital, pero nesta parte do mundo os que teñen a patata en riba da mesa con toda a súa potencia é o propio goberno dos Estados Unidos. O goberno dos Estados Unidos está comprobando que non ten capacidade de poñer no seu sitio porque perdeu un tempo precioso a megaempresas que teñen, que falan con eles, co goberno, co Pentágono, de tú a tú, e que teñen que chegar a acordos en un plano de igualdade. O mellor pasou xa o tempo no que foi posible trocear e romper eses emporios digitais para que non chegaran a ter a dimensión que tuveron, como por certo se fixo en algún momento co que foi o mundo petroleiro no pasado, non? Nos Estados Unidos. Pero eso é un problema que terán que resolver os Estados Unidos, e o resolverán cos seus criterios de seguridade e de hexemonía nesta parte do mundo. Falta por ver se a Unión Europea somos capaces de definir unha senda, unha estrategia de soberanía digital propia. E papeles hai, e parece que iniciativas hai. O que pasa que as presións dos dous grandes bloques para que eso non sea así, pois van a facer que o problema non teña unha fácil solución no ámbito da Unión Europea. Pero sí é certo que para este tipo de retos o ámbito de posibilidade non é o ámbito dun Estado, xa sea España ou Francia, senón o ámbito dunha agrupación internacional como pode ser a Unión Europea. Isto non quere decir que sea fácil, pero é a única posibilidade, sí. Falando de Chimérica, como falas ti,
Aí creo que hai un caso moi concreto que nos simplifica como de influinte pode ser a política, neste caso de China, da zona Pacífico, que é o coche eléctrico. Estamos falando moito estes días de como a baixada de costes por parte de China, moitas veces con subvencións públicas, incluso enfrentadas á Comisión Europea que está disposta a investigalas, pode chegar a crear unha nova ronda de deslocalizacións mundiais nunha industria que, por exemplo, no caso de Galicia e en España é moi importante. Vale, eu entendo a preocupación e vou falar de eso, non? Pero quero facer unha observación previa que observo que normalmente non temos en conta. Sin quitarlle importancia ás deslocalizacións industriais, non debemos perder a perspectiva de que hoxe a industria nos nosos países supoñen menos do 20% do emprego. Non digo que eso non sea moi importante, que o é, pero é o 20% do emprego. A min preocúpame moito máis de cara ao futuro, e fálase menos desto, a deslocalización do 60% do emprego, que é o emprego dos servicios. Por primeira vez estas tecnoloxías, e volvo aí, permiten facer algo que antes facíamos ca industria, levando unha fábrica a outro sitio físicamente, volvendo os produtos para aquí, pero hoxe, unha vez que unha actividade de servicios se pode facer con teletraballo, en principio a 20-30 kilómetros cerca de onde estaba antes o traballo físico, pero a partir de aí, desde calquera parte do mundo, digo entón, a digitalización abre a posibilidad de deslocalizar a maior parte do emprego, ou boa parte do emprego do sector servicios. Por exemplo, hai traballos sobre isto, traballos de asesoramento xurídico para empresas, eso podese facer desde calquer parte do mundo xa, para calquer idioma e para calquer ámbito xurídico. E, dende logo, coa razón neoliberal, é dicir, sabendo que polo precio de un abogado de Detroit tes 40 abogados indios que non son pagos. Pero que caramba, vale. Que digas que... Entón, digo que esa é a amenaza máis grande para as deslocalizacións no futuro, e que hai que xestionar con moito cuidado que se digitaliza, que se teletraballa e que límites se lle poñen as, digamos, a lógica neoliberal das empresas. É dicir, e por que non vamos a hacer esto? Ya que lo hacemos ahora desde Soria, por que non me lo van a hacer desde Argelia? Si total, muchísimo máis barato. Volvendo ao coche eléctrico. O coche eléctrico incide nunha parte do que serían as oportunidades de traballo de ese 20% de manufacturas ou menos dos nosos países, non? O coche eléctrico é unha aposta desde o punto de vista enerxético, tamén ten que ver, ten un certo paralelismo co hidróxeno verde. É unha aposta para a mobilidade que me parece que está ocupando moito o foco e o centro da atención, cando deberamos no que chamamos transición enerxética, ter no centro outras cousas e menos o coche eléctrico. Quero decir, por exemplo, hai pouco escribía isto, pero claro, isto parece que é pecado decirlo. En Vigo hubo tranvías eléctricos. Hubos, levantáronse. Éramos tan modernos, verdad? Viñan os autobuses con gasóleo, aquilo era unha maravilla. Pero en Vitoria hai tranvías eléctricos. Pero en Bilbao hai tranvías eléctricos. E estos de aquí ao lado, que son medio parvos, con perdón, acabo de estar cantando con un deles pola mañá, Portugal, teñen un metro en Porto. Pero en Vigo, en Coruña, en Santiago, somos moi listos. Para qué? E isto é transición enerxética? Caramba, eu creo que sí. Eu creo que é transición enerxética seria, para intentar que anden menos cochecitos dos de antes ou eléctricos
polo centro de Vigo ou polo centro de Coruña, etc. Temos que falar da mobilidade ferroviaria en serio e, polo tanto, falar de como trasvasamos en serio mercadorías da estrada ao ferrocarril. Claro, non aparecemos nas vías transeuropeas porque parece que non hai demanda, non? Toda a demanda será con camións, para sempre, xa máis, pero, sin embargo, todo o mundo sabe que, aínda que hai problemas logísticos, a opción é a opción ferroviaria. E sigo. En vez de tanto, eso leva a China, en vez de tanto feito ca razón neoliberal, por certo, sementada por Kissinger en China. Kissinger é o artífice de facer que Deng Xiaoping se comiera, además comeulo con todo o gusto do mundo, e dixo, no, para enfrentarme a estos, para poder falar destos de igual a igual, teño que ter toda a tecnoloxía que les teñen e toda e cuanta máis. E entón abriu absolutamente a economía china a toda a tecnoloxía estranxeira. Vale, entón China hoxe é capaz de facer millor e máis barato que nadie no mundo determinadas cousas. Hoxe non hai ningún panel solar que se instale por casi ningún sitio de España nin do mundo que non veña de China. E nadie se está rascando as vestiduras por ese motivo. Os coches eléctricos, si nos empeñamos en que todos teñamos cochecitos eléctricos, verdad? Pois claro que os acabarán facendo en boa lógica os chinos, a non ser que regulemos o mercado de maneira proteccionista. Pero habrá que explicar aos chinos entón como facemos isto. En calquer caso, o problema gordo da transición enerxética para a mobilidade non é ese. A donde podemos facerlle daño aos chinos, claro que sí, é que, hombre, non é posible, non se entende ben, que eu poda comprar calquera cousa que teña vido nun barco desde China e que casi non entenda eu onde están os custos de transporte de eso. Como é posible que haxa unha mobilidade global transoceánica tan barata? No, porque estamos transportando, gastando, queimando combustibles fósiles, estamos transportando millóns e millóns de toneladas que había que producir en ámbitos territoriais máis cercanos, tamén por razóns enerxéticas e climáticas. Non só por esas, e por razóns de autoabastecemento industrial e de autonomía industrial, porque, como vimos na pandemia, esperar que cheguen algunhas cousas en contenedores de China nos pode salir moi caro. Quedan 2 minutos, Albino. Y quiero lanzarte unha última cuestión que pídoche un telegrama, pero non me resisto despois de todo o que contaste no libro, no que digo que eres co tema da disciplina fiscal. Que lle dirías á Comisión Europea e a este mantra de volver a senda do déficit o protocolo excesivo do 3%? 2 minutos, Gracias. Bueno, ese é un... Que tiveras ciente a Comisión. Ese é un exemplo bo do que é un mantra neoliberal, non? Nadie sabe en que táboa da lei está escrito ese 3%. Ninguén veu que divinidade fixo baixar esa cifra, verdad? Por que non o 4 ou o 5, verdad? En calquera caso, ese mantra ven acompañado normalmente de outro, de varios outros. O seguinte é, ustedes consigan este objetivo, pero non suban a fiscalidade. Non suban a fiscalidade, porque se vostedes suben a fiscalidade, empezamos a deslocalizar cousas, nos vamos. Entón teñan moito cuidado. Por lo tanto, consíganme esa cifra máxica sin sacar de donde máis sale. Caramba, pero se é así, entón o único que queda, e é a batalla de todos os días, verdad, é entón como cubrimos as necesidades de benestar social, as necesidades sociais, aquelas cousas que xustamente protexen a xente, por exemplo, dunha coyuntura inflacionaria. Como facemos para subir o 4% as pensións? Como facemos para subir o 4% entón o salario mínimo ou o subsidio de paro? Como facemos para mellorar a dotación da sanidade pública que está en colapso, como se viu perfectamente na pandemia, como chegamos ali?
Entón, como facemos? E ademais logo engaden, no, pero se usted quere facer mesmo que cumpla, tense que endebedar, e tense que endebedar con nós, cos mercados, ca sociedade de mercado, cos axentes financeiros. Ustedes non van poder facer na Unión Europea o que se fai en Estados Unidos, que boa parte da deuda e do déficit se financia na Reserva Federal comprando directamente a deuda que emite o Estado. Aquí non, de maneira que temos outro mantra neoliberal encima. Por certo, un paréntesis, ahora que Milei quere deshacerse do Banco Central Argentino, é oportuno lembrar que o seu pai académico, Milton Friedman, xa dixo no seu momento que había que desfacerse da Reserva Federal dos Estados Unidos. É dicir, non está inventando nada. Ahora ben, imaginémosvos un país como Estados Unidos sin Reserva Federal, que xustamente é a ferramenta que quixéramos ter en Europa para poder mutualizar entre todas as nacións e os Estados da Unión os problemas de endebedamento público. Así que atrapados nunha ratonera, sí, pero atrapados nunha ratonera que con moita paciencia, con xente con moita capacidade, ben formada, e que lle meta moitas horas, en fin, e que teñan sorte, pódense ir abrindo algunhas fendas, algunhas brechas, e xa non é pouco, porque o contrario que estuvo a punto de suceder é a empanada de PP e Vox, que eso sí que o tiñan claro desde o principio. Aquí, ninguna das cousas que falamos aquí son para eles problemas, esas son cousas que de tacón, resólvense todas de tacón. Pues que se abran as vetas,